A Xunta de Galicia anuncia unha nova estrategia galega de convivencia escolar centrada na tolerancia cero fronte ao acoso. A Consellería de Educación asegura que, aínda que mellora o clima das aulas, hai que seguir actuando. O anuncio realizouno hoxe en Santiago o conselleiro de Educación, Román Rodríguez, acompañado da directora xeral de Ordenación e Innovación Educativa, Judith Fernández. A nova folla de ruta sustituirá a estrategia 2022-2025, actualmente en avaliación, e reforzará as medidas implantadas nos últimos anos. Nesta estrategia se insisteu moito en todo o que ten que ver coa prevención e coa identificación. E tamén coa posta en marcha dunha serie de programas que van orientados fundamentalmente a fomentar a sensibilización e a fomentar a detección anticipada. Segundo os datos facilitados pola Consellería, nos 3 últimos cursos activáronse máis de 600 protocolos anuais por sospeita de acoso, 614 no curso 22-23, 686 no 23-24 e 616 no 24-25. Deles derivaron 187 procedimentos correctores nun sistema educativo con máis de 300.000 alumnos, o que representa alrededor do 0,06%. Nos insistimos moito e insistimos aos centros que cando hai unha mínima sospeita ou unha mínima denuncia, pois abran unha investigación, se abran os procedementos correspondentes, porque non se pode en ningún caso mirar para outro lado tendo en conta pois o que sufren os que son acosados no sistema educativo, que son acosados, digamos, entre iguales, porque aquí estamos falando de situacións entre os propios alumnos. Entre as medidas en marcha figura a prohibición do uso do móvil en todo o recinto escolar, a instalación de puntos laranxa para denuncias anónimas, a creación dos equipos ACAE e a formación de máis de 14.600 docentes. Nós si temos un principio, unha referencia clara, que o poñemos aí, é a tolerancia cero contra o acoso escolar. Somos conscientes que é un tema moi complexo e que ten un impacto individual nas persoas que o sufren, pois grandísimo, e temos que intentar minimizado. E para nós pois é un compromiso de goberno, unha estrategia, a loita contra o acoso é unha estrategia básica dentro do sistema educativo e sempre o queremos abordar ou temos que abordar cunha perspectiva integral. A próxima medida será a creación da rede de concellos contra o acoso escolar, en colaboración coa Federación Galega de Municipios e Provincias para coordinar esforzos entre administracións. A Xunta tamén reforzou a cooperación coa Fiscalía Superior de Galicia, nun enfoque que define como un compromiso de país fronte ao acoso escolar.